Boas tardes. Empezamos co pleno ordinario do día 27 de maio de 2026. Todos vamos co primeiro punto da orden do día, que é a aprobación se procede da sesión anterior, que é do 22 de abril de 2026. Pasamos a... Bueno, alguna historia? No, pasamos a votala. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao segundo punto, que é acordo se procede sobre elección de xuiz de paz titular do Concello de Vedra. Vou dar lectura ao ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais de data 21 de maio de 2026. Informe se procede sobre elección de xuiz de paz titular do Concello de Vedra. Expediente número 2026, X 999-80. Visto que con data 16 de marzo de 2026 a Secretaría de Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia remitiu-nos comunicación interesando o inicio do expediente para a elección de xuiz de paz titular de Vedra no prazo de 3 meses por estar próximo a vencer o período de 4 anos do nomeamento de don Adolfo Otero López para o citado cargo, iniciado o expediente por resolución da Alcaldía 332/26 de data 31 de marzo de 2026, aprobouse a convocatoria das bases, publicándose con data 7 de abril de 2026 no BOP número 6326 na página web do Concello e na sede electrónica municipal, abríndose prazo de 15 días hábiles para a presentación de solicitudes. Visto o certificado de Secretaría de data 8 de maio do 2026 que consta no expediente, presentáronse en prazo do 8 de abril ao 28 de abril as seguintes persoas interesadas. Don Adolfo Otero López. Visto que a aprobación lle corresponde ao Pleno da Corporación conforme establecido nos artigos 6 do Regulamento 3/1995 de Xuíces de Paz e 101.2 da Lei Orgánica 6/1985 do 1 de xullo do Poder Xudicial, co voto favorable da maioría absoluta, proponse a adopción do seguinte acordo. Propoñer para o nomeamento do xuíz de paz titular do Concello de Vedra o único candidato, don Adolfo Otero López, con DNI que aquí consta. Segundo, dar traslado do presente acordo á Sala do Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia xunto co expediente completo tramitado. Terceiro, notificarlle o presente acordo á persoa interesada. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por unanimidade, informa favorablemente a citada proposta. Alguna cuestión? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao terceiro punto, que é acordo se procede sobre a moción do Grupo Municipal do Benegá sobre atención sanitaria os sábados. Procedo a dar lectura ao ditame da Comisión Informativa das Xuntos Xerais do data 21 de maio de 2026. Informe se procede sobre a moción do Grupo Municipal do BNG sobre atención sanitaria os sábados. Dase conta da moción presentada polo Grupo Municipal do BNG con data 21 de abril de 2026. Exposición de motivos. O Concello de Vedra enfronta unha situación que afecta directamente á prestación de atención sanitaria do municipio, especialmente no que respecta á ausencia do servizo médico presencial os sábados pola mañá e ao progresivo deterioro do edificio que alberga os servizos de asistencia sanitaria municipal. Esta situación non responde a causas alleas ou inevitables, senón que é consecuencia directa das políticas aplicadas polo Goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia. A falta de planificación, a insuficiencia de dotación de personal e a ausencia de medidas eficaces para garantir a continuidade asistencial están a provocar unha merma evidente e sostida na calidade do servicio sanitario público. Ao mesmo tempo, cobre sinalar que esta problemática tamén evidencia unha falta de defensa real e efectiva dos intereses da veciñanza por parte do Goberno municipal. O alcalde de Vedra pertence tamén ao Partido Popular. Non está a exercer a presión institucional nin a capacidade de interlocución que lle corresponde diante da Consellería nin do Goberno da Xunta para reverter esta situación. A súa actitude máis próxima á pasividade que á reivindicación está a contribuir directamente á perda continuada de servicios básicos no noso Concello. Acordo de moción. O Pleno do Concello de Vedra, en sesión plenaria, propónse que este acordo de moción acorda instar ao alcalde do Concello de Vedra a remitir de forma inmediata unha comunicación formal á Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia exixindo a apertura do Centro de Saúde de Vedra os sábados pola mañá para atención médica presencial ordinaria, así como inicios en máis demoras das obras de rehabilitación comprometidas. Solicitar á Consellería de Sanidade que avalíe con carácter urxente a situación actual da atención primaria no municipio de Vedra e adopte as
as medidas necesarias para reforzar a accesibilidade e a continuidade asistencial, que na actualidade se atopan claramente deterioradas. E punto 3, traslado deste acordo a Consellería de Sanidade e a Xerencia Sanitaria correspondente para o seu coñecemento e os efectos oportunos. Foi informada favorablemente. Bueno, a moción ten dous apartados, obviamente. Un deles é recuperar o médico dos sábados. O feito de que nos falte o médico dos sábados, entendo perfectamente que é unha política a nivel autonómico do PP. A nivel da autonomía, é dicir, somos un mismo partido, xenera un problema básico, importante. E é que hai unha desigualdade, cada vez xeneramos máis unha desigualdade de clase. É dicir, por unha parte, saturamos o PAC, calquera que baixara o PAC sabe como está aquilo, hai colas, fora literalmente colas de outros concellos coa mesma situación que antes resolvíamos o sábado pola mañán. E, por outra parte, xenera un problema de desigualdade porque hai xente que ben pode pagarse un taxi, ben pode pagarse, ten un coche, ben ten quen lle bota unha man para avisar, e hai xente que non pode, hai xente que ten nenos, hai xente que non pode acceder a eso e que lle costa cartos, de tal maneira que pouco a pouco vamos generando unos servicios públicos que van a empezar a ser unha cuestión de clase, é dicir, que van a xenerar desigualdade a nivel municipal. Temos un problema, ademais, e é que nos dá a sensación que fai vostede deixación, é dicir, vostede é máis un militante que un alcalde. Xa nos pasou algo parecido, os nosos servicios se van degradando e co tempo non nos recordamos do que tiñamos. Xa pasou con correos, xa pasou con transporte intermunicipal, xa pasou co transporte escolar, pasa igual. É dicir, sempre vostede pon por diante o partido á veciñanza. Está pasando ahora mismo co sistema sanitario, que lle pedimos que de unha vez, de unha forma moi educada, que poña por diante por unha vez aos veciños e non o partido. É dicir, por favor, mándelle unha carta. Non é algo novedoso, outros concellos o están facendo. Mándelle unha carta que lle solicitamos, é dicir, envíe unha carta ao conselleiro exixindo a restitución dese médico. Unha vez que vostede faga eso, probablemente, máis as presiones que poda facer, queda en manos da consellería. Pero, cando menos, manifieste o sentir do concello, dos veciños. Os veciños queremos que ese médico volva a estar os sábados pola mañá. Se os veciños queremos eso de forma mayoritaria, vostede casi está na obrigación institucional de solicitalo. De acordo? Esa é a primeira das partes. A segunda das partes é, necesitamos saber que pasa co centro de saúde. É dicir, levamos dous anos a volta co centro de saúde. Nos leva inflando a noticias que se ahora sale, que xa non, que si se licita mañana, que si non sei quanto, que si xa teño o proxecto, que si teño un convenio, que si renovo o convenio. Algo está pasando co centro de saúde. O que necesitamos saber é que pasa co centro de saúde, porque sempre estamos a punto e nunca chegamos ao final. Entón, eso é o que solicitamos con a moción. Primeiro, solicitar o médico o sábado e logo solicitar a Consellería que de unha puñetera vez de narices, unha excepción. Primeiro, é unha excepción que teñamos un centro de saúde que non lle pertence á Consellería. E segundo, é unha excepción que teñamos un centro de saúde na situación na que está. Xa é imposible manter ali un tema sanitario. Entón, solicitamos que de unha vez arranquen con esa obra, que se lle diga a Consellería que exiximos que se arranque con esa obra e que exiximos o médico de volta. Ben, xa lle vou adiantar que non a vamos a apoiar. Se adianto tamén, agradezco máis o tono e as formas e eu tamén, de forma que lo tranquila educada, tamén llevo a explicar por que non a vamos a apoiar. De acordo. En primer lugar, o que falan en relación ás obras do Centro de Saúde, mira, as obras, en principio, porque son obras que temos que adjudicarnos como Concello, se todo vai ben, e todo por hora está indo ben, nas próximas semanas sairá a licitación. Non podo dicir se un mes ou dos, pero en principio a idea, estamos pendientes
un informe técnico de supervisión da Diputación, que é necesario un informe técnico de supervisión da Diputación que é necesario, bueno, para licitarlo, nada máis. É un trámite burocrático, que en principio les quedaron de mandarlo nestes días, e con eso xa empezar a licitación, porque son as obras que teñen que comenzar sí ou sí neste ano, o sea, que hai unha parte que hai que justificar este ano. Por tanto, por hora vai no procedimento normal, todo eso, o normal é que na última parte do ano vexamos xa as obras iniciadas. De acordo, que se inicia a licitación nas próximas semanas e que antes de final de ano xa unha parte das obras realizadas. Por tanto, en relación a esa moción non ten sentido. En relación ao resto, o que fala vostede dos sábados pola mañá. Mire, cando este no segundo párrafo fala na exposición de motivos, esta situación non responde a causas alleas ou inevitables, senón que é consecuencia directa das políticas aplicadas polo Goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia. Mire, eso non é verdade. Eso non é certo. De acordo? Vostede sabe perfectamente, por unha persona inteligente, sabe perfectamente que a atención primaria atravesa unha situación complicada e difícil en toda España por un problema de déficit de especialistas en medicina familiar e comunitaria. É que non é que lle afecte a Galicia, e lle afecta a toda España, goberne quen goberne. É un problema e está afectando a toda España. Básicamente, para que a xente non se entenda, non hai médicos. Non é cuestión de carta, non hai especialistas de medicina familiar e comunitaria. Vostede me dirá, oiga, pero eso xa pasaba no pasado. Entón, por que agora? Por que ocorre isto agora? Bueno, pois, algo tamén moi sinxelo. Tamén saberá que no ano 2023 houve un acordo entre a Consellería de Sanidade e a Mesa Sectorial, onde estaban todos os sindicatos, incluído a CIGA, incluído o sindicato da BNG. E por unanimidade, todo o mundo chegou ao acordo de proceder de forma progresiva á reducción das jornadas dos profesionais dos Sergas ata as 35 horas semanais de jornada ordinaria, que querían quedar totalmente implementadas a finales do ano 25, o sea, fai uns meses, fai apenas 4 meses. Pois ese é o gran cambio que pasa agora. E máis, nese acordo establecíase que eses traballadores que tiveran esa quenda mañán ou tarde, se aplicaría a reducción nas jornadas dos sábados. Para que se entenda, se os tres médicos de Vedra antes traballaban 37,5 horas ordinarias a semana, ahora son 35. O sea, son 2 horas e media a semana menos, que ven a coincidir un pouco ca jornada de sábado por la mañá que cada médico se iban turnando e facendo. De acordo? Entón, por eso ocurre agora. De acordo? Entón, a área sanitaria, evidentemente, ten que estudiar todas as opcións para garantir, porque hai que garantir, efectivamente, a cobertura de atención continuada das persoas. Porque o PAC non abría os sábados pola mañá. De acordo? E, nese contexto de reducción de xornada ordinaria, sobrecarga estructural, déficit de profesionais, a única solución, de logo, agora mesmo, era abrir o PAC pola mañá e, evidentemente, centralizar esa atención no PAC pola mañá, non en Vedra, sino na área sanitaria. Iso foi en Vedra, en Teo, no Pino, en Portosón, etc. Por tanto, reorganizar a área para garantizar esa prestación sanitaria o sábado pola mañá. No caso concreto do Centro de Saúde de Vedra, de acordo, tamén temos que aclarar que o que pasaba polas mañáns é un servizo de garda. Isto é, un servizo de urxencia extrahospitalaria. Non é un servizo de atención ordinaria do paciente. Por eso, tamén me consta que incluso habrá xente que non sabía que o sábado pola mañá había un médico aí. Habrá moita xente que sí, pero había moita xente tamén que non sabía que había un médico pola mañá aí que atendía nas urxencias. Como estou seguro que nas urxencias moita xente os sábados pola mañá, por certo, que atendía personal de Vedra e de Boguixón. E tamén, eu teño vido moitas mañas aquí ao Concello, e a afluencia, digamos,
non era moita xente a que viña os sábados pola mañá. Porque, efectivamente, é un servicio de garda, é un servicio de urxencia extrahospitalaria. Repito, non é de atención ordinaria presencial que vostede fala na moción dela. É que iso non era o servicio que se prestaba. Non é un servicio ordinario, é de garda, de urxencia extrahospitalaria. Pero é que estou convencido que habrá moita xente, que vive un veciño San Xulián, que probablemente se tuvera ese tipo de situación só pola mañá, moitos de San Xulián irían xa a Santiago, non virían aquí. Estou convencido. Moitos chegarían aquí e aquí, de aquí deberíamos a Santiago, ou moitos iríamos directamente a Santiago. De acordo? Esa é a realidade. Si lle dou a razón unha cousa. Efectivamente, había un tipo de servicio que efectivamente supón unha molestia, que é nas curas. Quen tiña que fazer as curas o sábado pola mañá, efectivamente. Eu sí que supón unha molestia. Oye, antes viña aquí, era moi fácil, e agora ten que ir ao PAC. Neso, estou de acordo. Pero é que non hai outra solución, desde logo, ahora mismo. Home, non me diga máis que é que como vamos a poder facer, o sea, que a xente vai a Santiago? Mire, é que o luns, a partir das 3 da tarde, hasta as 8 da mañá do día seguinte, se pasa algo, tes que ir a Santiago, PAC. Luns pola tarde noite, martes pola tarde noite, mércoles pola tarde noite, xoves pola tarde noite, vernes pola tarde noite, domingo pola mañá pola tarde noite, sábado pola tarde noite. O único que se fai é que, efectivamente, o sábado pola mañá había que ir servicio, non hai, e ten que ir a Santiago. É unha molestia, sí, pero non é o problema enorme que pretenden decir. É que non foi un capricho, hai unha explicación e non hai ahora mismo outra alternativa. De acordo? Home, e dite, que vostede non defende os veciños, etc. Mire, creo que temos sobrada experiencia en defender os veciños de Vedra durante todos estes anos, ainda que sea frente a un goberno que sea amigo. Creo que non teño nada, ou este equipo de goberno non ten nada que demostrar nese aspecto. Pero neste caso, si digo, mire, aquí efectivamente falei ca xerencia, falei co xerente, e o xerente falou comigo. E falamos de todo isto, e tiven todas as explicacións. Por tanto, comprendín a decisión. E obviamente non lle vou enviar, unha vez que digo, mira, comprendo a decisión, non lle vou enviar unha carta, dicindo, oiga, tal, non sei que, e a máis sei que perfectamente que agora non había outra solución. Esa falamos que no momento que se poida, oye, pois recuperemos esa atención aos sábados pola mañá. Pero agora é absolutamente inviable. Pero sabes algo máis que lle di? Dixen, mira, Ángel, que é o xerente, nós sí que estamos preocupados por unha historia, que é onde realmente nós temos que guimarnos as naves, que é nesa atención presencial ordinaria de luns a venres. E sí que nos últimos meses sufrimos un problema que eso sí que nos afecta, eso sí que afecta a prestación sanitaria dos veciños de Vedra. Que teñamos un dos médicos, unha baixa, que estuvo 4 ou 5 meses esa baixa, pois moi poucos días foi coberta. E ese sí que foi un problema que foi reclamado, que falamos con el, que se fixo o posible, e ora, gracias a Dios, creo que temos un equipo sanitario, tanto médico como enfermeiras, ou a nivel administrativo, creo que bon, que a máis que atende moi ben, que fixeron un esforzo extraordinario para reducir ese problema que se había causado por faltarnos un médico durante 4 ou 5 meses, con un retraso nas citas importante. Oye, fixen a proba hoxe, e tiña máis a ver unha foto no móvil, ás 2 da tarde, hoxe, ás 2 ou 3 da tarde, pedi unha cita para min, e xa tiña para o martes, ás 12 da mañá. Eso fai un mes, sabíamos que non era factible. Oye, xa estamos nunha semana ou menos nunha semana, co cal se está recuperando ese tempo perdido. Eso sí que nos preocupa. E aí, efectivamente, somos beligerantes. No outro, evidentemente, non é unha noticia agradable cando me chaman e di eso, non lle vou a engañar. Pero cando me explican, cando me din, oye, Carlos, que non hai outra solución posible, este é o problema, mentre non se resolvan certos problemas en Madrid, e a máis que é tan estrutural, que ante que se tomen decisións, que algunhas creo que xa se tomaran en Madrid, ainda vai tardar uns anos en poder resolverse ese problema, de acordo? Oye, dentro do malo, que é unha molestia, sí, pero non un problema estrutural, como lle digo, que cando me explican o comprendo, pois obviamente digo, pois mira,
garantizamos, seguimos garantizando a prestación sanitaria continua aos veciños, bueno, pois, insisto, o que dicen, onde non podemos fallar na prestación de luns a viernes, nos servicios que temos, nos medios que temos, nas enfermeiras que temos, etc. De acordo? Pois por eso non lla vamos a aprobar. Un par de temas, é dicir, obviamente só faltaba que non se garantizara a prestación sanitaria aos vecinos, que decir, todavía estamos todavía formamos parte de Europa e esas cousas. Xa sei que falaron, obviamente, cos médicos, foi o mesmo que me dixeron a min, que non tocáramos o tema, porque, obviamente, houve unha reunión sectorial que o que importaba era a reposición das baixas. Mire, a min o que se fale dentro de un tema sectorial entre un sindicato que apoia os seus traballadores e a súa xestión, a súa xestora, neste caso, é que sinto moito, se non ten que coincidir co beneficio dos veciños. Xa sei que hai ese problema, obviamente hai ese problema. É dicir, se chegou a un pacto e me dá igual que sindicato seña, é dicir, serás nacionalista, de dereitas ou de esquerdas ou de centro, me dá igual. Eso non é o problema dos veciños. O problema dos veciños é que non queren perder o sábado pola mañán o médico que tiñan aí, que efectivamente utilizaban para curas, para asistencia, para emerxencias, en fin, pero non o queren perder. E é unha cuestión que é absolutamente transversal. Nin a xente do PP, de feito, estivo décadas funcionando. E nunca fallou, e sempre funcionou ben. Sinto moito polos médicos. A atención primaria é competencia da Consellería. Hai outras autonomías que non teñen problemas coa atención primaria porque, entre outras cousas, pagan máis. É dicir, non é responsabilidade miña. A responsabilidade é vosa que tendes que dar a solución. A mí non me podedes facer partícipe nin aos veciños dos problemas que xenerades, nin que xeneran outros. Os veciños queren ese médico aí pola mañá. Entón, o que te pido é que mandes esa carta, xa que lle dixeches a Ángel eso, pois mandalle a Ángel a carta, que máis dá? Mira, os veciños me piden que te mande esta carta. Xa está, non hai moito máis. É dicir, o mesmo que lle dixeches, deixalle claro aos veciños que estás con eles. É dicir, que a ti te importa máis a veciñanza que a militancia do partido e as explicacións que te dá o partido. Iso é o que te solicito. Logo, sobre as obras, é dicir, despois de ter conveniado fai 2 anos a obra do centro de saúde, que todavía a estas alturas teñamos que pedir informes de non sei que, cando o proxecto temos feito teóricamente dende o ano pasado, despois de 20 noticias nos xornais de que xa iba para diante, ostras, de verdad que é insoportable. Despois de descubrir que nos pertencía, que non era da Consellería, que non sei que, decir, hombre, macho, será momento de tirar para diante. Dentro do noso grupo sí que vamos a apoiar a moción, porque entendemos que é un dereito que tiña a veciñanza de verla, que a fin de contas acaba perdendo, que é o peche de atención médica presencial os sábados é unha perda real dun servicio, sobre todo para as persoas maiores, e no tema no que facía fincapé o señor alcalde antes, o tema das curas é o máis preocupante, porque moita da xente viña a facer a cura o sábado, igual podía pasar un día sin facela e o lunes xa volvía a facer aquí, e aí vai ter que desplazarse no fin de semana a Santiago, sí ou sí. É evidente que nos últimos anos a atención primaria sofreu un deterioro por falta de profesionais, dificultades para conseguir citas, e non deixa de ser un recorte e unha perda progresiva de servicios no rural. Consideramos que se debe exercer unha defensa activa dos intereses dos veciños e por iso vamos a apoiar os acordos desta moción. Ben, bueno, pois, para pechar o debate, bueno, nos mantemos na nosa postura, xa lle expliquei. Creo que ao longo destes anos, creo que nadie pode dudar deste equipo de goberno que defende, por en primeiro lugar, os veciños. Neste caso, explico, desa situación onde explico, onde sí falo. Cando falei co partido, falei co gerente, o gerente comigo, en relación a este tema, como digo, non é unha noticia que nos guste escoitar, comprendemos a situación, comprendemos que a absolutamente inviable, por o que lle digo, non é unha cuestión económica, é unha cuestión de falta de médicos, non é unha cuestión económica, falta de médicos especialistas en medicina familiar. En calquer caso, insisto, nós, con esa reunión con gerencia, o que insistimos moito é o que nos preocupa que, por favor, que no tema da asistencia de lunes a viernes,
que non nos pase o que nos pasou nos últimos meses, de que unha baixa prolongada dun médico que non se cura. Podemos entender vacacións, podemos entender moitas cousas, pero unha baixa de meses dun médico hai que cubrirla sí ou sí. Non? E ese é como nós entendemos que mellor defendemos os veciños de Vedra. Solamente unha aclaración. É dicir, bueno, eu sí que dubido de que defendas os veciños, o sea, te volvo a repetir, correos, transporte municipal, transporte escolar, o tema sanitario, ese médico nunca se recuperará, nunca. E te volvo a decir, ti non podes facer partícipe dos problemas que xenerades vos aos veciños do teu concello. Ti, antes que nada, eres o alcalde de Vedra. Non eres un militante superguai del PP. Non sei se me explico. O sea, ti eres... Moi ben, no PP eres maravilloso e non vale para nada a túa maravilla do PP. Falas con todo Dios e non vale para nada. Eres tan amigo deste como eras amigo do de Correos. Te recordas? O meu amigo. Bien, o teu amigo non valeu para nada, para quedarnos sin Correos. O teu amigo non valeu para nada. E aquí non vale para nada o teu amigo. O que vale é que mandes unha carta e que a publicites. E diga, eu son do PP, pero apoio os veciños. Ese é o que vale. Todo demais é nada. Nada e nada é o mesmo. Conxunto vacío. Bueno, como creo que, como presidente da mesa, oye, non te enfades se non coincidimos, joder. Pero, como creo que, por lo menos, teño, bueno, creo que, por lo menos, teño previsto de cerrar os debates, non confundan unha cousa, se entendades, perdemos un médico. Non é que mandar a un médico só para ver aquí un extraño, alguén tal, non. Estamos falando que dentro das jornadas ordinarias dos médicos, que as 37,5 horas ordinarias, os médicos cumprían esas horas tamén cos sábados pola mañá. No momento que as jornadas pasan as 35, hai que reducir as horas dos médicos, 2 horas e media menos a semana. Como calquer traballador. Efectivamente, claro. Estou dicindo, non é en cuestión de pasta, é en cuestión de falta de profesionais. Pero, bueno, pasamos a votar. Votos a favor da moción? Votos en contra? Pois recházase a moción con 5 votos a favor, 3 do BNG e 2 do PSG-PSOE e 8 votos en contra do PP. Pasamos ao cuarto punto. Acordo se procede sobre moción do Grupo Municipal do ONG para exixir a participación conxunta con Moguisón na convocatoria de subvencións dos proxectos estratégicos e garantir o financiamento do centro de día. Do lectura ao ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais de data 21 de maio de 2026, pola que se ditamina favorablemente a moción sinalada. Antecedentes. Recentemente reunise a mesa de seguimento do centro de día e mini residencia en convocatoria urxente promovida polo BNG de Vedra. O obxecto da convocatoria era citar aos alcaldes de Vedra e Boqueixón ante a recente reunión que o alcalde de Vedra e o presidente da Xunta tiveron para avanzar no financiamento do centro de día. Quixemos saber tamén que motivou a non asistencia do alcalde de Boqueixón á reunión co presidente. En relación á reunión entre o alcalde de Vedra e o presidente da Xunta que se vendeu en medios de comunicación como a confirmación de asistencia de avances no financiamento das instalacións, o alcalde indicou que na reunión únicamente se falara da teórica presentación do proxecto de construción dun centro de día a unha subvención para proxectos energéticos. Sobre a non existencia da reunión do alcalde de Boqueixón, os dous representantes que mandou a reunión non dixeron nada. Revisadas as recentes convocatorias, intuímos que se trata do Fondo Adicional e o Fondo de Cooperación Local para investimentos en infraestructuras municipais de carácter estratégico, publicada no DOGA do 8 de maio de 2026. A convocatoria inclúe as seguintes condicións: un orzamento mínimo de 500.000 euros a cumprir unha das seguintes condicións: mellorar os servizos públicos, debe contribuir á mellora dos servizos públicos ao desenvolvemento social ou equilibrio territorial cun impacto supramunicipal ou comarcal, ter relevancia económica ou estar incluído nun plan estratégico aprobado polo Concello. Como un centro de día non parece que teña relevancia económica e ademais non consta que teñamos en Vedra un plan estratégico aprobado, imaginamos que solicitarán a subvención en razón á mellora de servizos públicos.
Na citada mesa de seguimento, o Concello de Boqueixón negouse a participar na solicitude de subvención, polo que resulta dificilmente demostrable a supramunicipalidade do proxecto. A xustificación para non colaborar foi que era técnicamente imposible realizalo. Consultada a convocatoria, obsérvase que é totalmente posible presentar o proxecto de forma conxunta entre Vedra e Boqueixón e que, ademais, esta fórmula está expresamente prevista na convocatoria. O artigo 2.2 da orde do 27 de abril de 2026 do de 8 de maio establece literalmente: os concellos poderán presentar proxectos de forma individual ou proxectos conxuntos a través de asociacións ou agrupacións reguladas por convenio ou mediante mancomunidades. Polo tanto, non hai ningunha dúbida. A presentación conxunta está permitida e regulada. Dende o BNG de Vedra non queremos entrar nun debate estéril sobre a reunión da mesa de seguimento. Foi un intento de engano por parte do alcalde de Vedra e os representantes do Concello de Boqueixón. Así que, en beneficio da veciñanza de ambos concellos, solicitamos que se aprobe a seguinte moción. Exposición de motivos. Primeiro, os concellos de Vedra e Boqueixón aprobaron no seu día e instancias do BNG de Vedra e veciños de Boqueixón sendas mocións para a construción dun centro de día e mini-residencia de forma compartida, como infraestructura clave para a atención á dependencia e a fixación de poboación no rural. 2. A Xunta de Galicia publicou no 8 de maio de 2026 a convocatoria de subvencións para proxectos estratégicos de concellos, cun prazo dun mes, remata alrededor do 8 de xuño de 2026. Esta convocatoria permite expresamente a presentación de proxectos conxuntos entre concellos a través de convenio. 3. O proxecto que necesitamos ronda os 700.000 euros e supera o mínimo exixido, 400.000, de maneira que o feito de ser compartido reforza o seu carácter supramunicipal, requisito indispensable para ser considerado estratégico e obter a subvención do 50% do custo, ata 500.000 euros. 4. Existe un interese público superior en non perder esta oportunidade de financiamento, sendo indispensable que ambos concellos actúen de forma coordinada e leal, tal como acordaron. 5. Ante a información dunha posible reticencia do Concello de Boqueixón, este grupo municipal considera que o Concello de Vedra debe actuar con responsabilidade, reclamando o cumprimento dos acordos previos, e se é necesario explorar fórmulas alternativas para non quedar fora da convocatoria. Polo tanto, o Grupo Municipal do BNG de Vedra propón ao Pleno do Concello de Vedra a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, reclamar o cumprimento do acordo con Boqueixón. Instar ao Goberno local de Vedra a que se dirixe oficialmente ao Concello de Boqueixón por rexistro con acuse de recibo para a. Recordar a existencia e vixencia do acordo plenario compartido para a construción do centro de día e mini-residencia. B. Exixir a súa participación activa e leal na convocatoria de subvención nos termos acordados. C. Convocar unha reunión urxente entre os técnicos e responsables políticos de ambos concellos para articular a presentación conxunta no prazo establecido. Segundo, aprobar a presentación do proxecto de forma conxunta. Autorizar ao Concello de Vedra a presentar xunto co Concello de Boqueixón a solicitude de subvención ao beiro do procedemento, unha vez que formalice o convenio de colaboración entre ambas entidades. Terceiro, establecer os termos do convenio con Boqueixón, no caso de que acepte. Asinar un convenio de colaboración con Boqueixón de maneira urxente que inclúa como mínimo orzamento total estimado en 700.000 euros, tal e como se publicitou nun xornal o 31 de marzo de 2026. Porcentaxe de achega de cada concello ao resto non subvencionado. Responsabilidades na xestión e execución do proxecto. Titularidade compartida e réxime de uso das instalacións. 4. Recomendar os requisitos técnicos para o éxito da subvención. Considérase imprescindible para o éxito da subvención que na elaboración da documentación se teñan en conta as seguintes directrices esenciais. 1. Convenio de colaboración asinado por Vedra e Boqueixón como requisito indispensable para a presentación conxunta. 2. Acordos plenarios de ambos concellos aprobando expresamente a participación no proxecto e na solicitude. 3. Proxecto técnico completo de infraestructura, axustado á normativa de centros de día e mini-residencias. 4. Memoria xustificativa do carácter estratégico que destaque a repercusión supramunicipal ou comarcal, atendendo a persoas dependentes de Vedra e Boqueixón e potencialmente de outros concellos limítrofes. O desenvolvemento social e territorial, fixación de población, conciliación familiar, loita contra a despoboación no rural, que é unha infraestructura fundamental para a mellora dos servicios sociais. Memoria económica compartida, detallando o orzamento total, a porcentaxe de financiamento solicitado á Xunta, 50% ata 500.000 euros, e a parte asumida por cada concello. Quinto,
Presentación en solitario de Vedra e publicidade do desapego de Voqueixón. No caso de que transcurridos 5 días naturais desde a notificación oficial a Voqueixón a través do registro de entrada este Concello non responda confirmando a súa participación ou manteña a súa negativa a formalizar o convenio, solicítaselle ao Goberno local de Vedra a presentar o proxecto en solitario nesta convocatoria de subvencións, adaptando a memoria xustificativa para argumentar o carácter estratégico supramunicipal do centro de día e mini residencia con base na súa localización estratégica en San Fins de Sales, preto de Nacional 525 e do límite municipal de Boqueixón, e na súa capacidade para atender tamén a persoas dependentes dese concello mediante un futuro convenio de prestación de servizos. B. Dar cumplida publicidade nos medios de comunicación, prensa escrita, digitais, radios locais e comarcais, así como nas redes sociais e página web do Concello de Vedra, do desapego e falta de colaboración do Concello de Boqueixón ao proxecto conxunto para a construción do centro de día e mini residencia, malia existiren acordos plenarios previos aportados por ambas as dúas corporacións. Esta publicidade incluirá o texto íntegro da comunicación requerida remitida a Boqueixón, a data de recepción e a falta de resposta ou negativa expresa, as consecuencias desta decisión para a cidadanía de ambos concellos, perda dunha oportunidade de financiamento, atraso na execución de infraestructura. B. Remitir ás entidades sociais e asociacións de veciños un informe detallado da situación, poñendo en valor o interese de Vedra e denunciando a inacción de Boqueixón. C. Depositar copias do informe no bar da Casa dos Maiores de Vedra, de maneira que sexa accesible, de fácil lectura e comprensión para as persoas maiores que ali se reúnen periódicamente. Sexto, dar publicidade e traslado. Dar traslado desta moción e dos acordos que se adopten ao Concello de Boqueixón en proba de vontade compartida ou, no seu defecto, de interese supramunicipal do proxecto. Esta moción ha sido determinada favorablemente. Bueno, o primeiro, xa vou facer unha aclaración porque outro día a Comisión de Información era para eso, pero quen veu a sustituir non tiña nin idea de que falábamos. Que falou unha mención a que outro día na Comisión de Información, que precisamente as comisións son para isto, se lle preguntou a quen viña representando, que era, non sei se era Costa ou Enrique, non sei quen era, e non sabía nin de que falábamos. Entón, aunque non estea vostede, a próxima vez que vayamos a unha comisión era bo preparar un pouco, polo menos lerse e ir un pouco preparados, porque senón cando eu fago a pregunta me quedo con unha cara de parvo. Eso sea mutuo, entonces, ¿no? Sí, tamén, vale, sí, perfectamente. Perfecto. Entonces, claro, a primeira pregunta, efectivamente, a primeira pregunta que fixen cando tivemos a reunión foi, vostede nos dixo que vostede que lle dixo que a presidente que se iba a presentar a un proxecto municipal de carácter estratégico, unhas subvenciones para temas de carácter estratégico. Entonces, nós o que fixemos foi revisar cales eran as que estaban convocadas durante esta anualidade, porque se non sería para a anualidade que ven, non tería moito sentido. Entón, intuímos que é esta. De non ser esta a convocatoria que vostede nos dixo, todo o demais da moción ten efecto exactamente igual. Poderíamos tachar esa parte e seguir. É dicir, despois de... Eu fago aquí un percorrido, de acordo? A primeira vez que se aproba facer un centro de día en Vedra foi fai 17 anos, o 23 de maio de 2009. Na época do Dom se votou de forma todo o Concello, todos os grupos particulares, de forma unitaria a construcción dese centro de día. Había un orzamento que era sobre 2 millóns de euros. Nós somos conscientes de que naquel momento, se vostedes non chegan a conseguir o voto, se houbera gobernado co PSOE e o Bloque, hoxe en día teríamos un centro de día. Son absolutamente consciente. Eso perdeuse porque chegou basicamente vostede. Pero voulle facer máis recordatorio. Dende 2009 fai 17 anos. En 2011, vostede, como candidato do PP, incluiu no programa electoral un centro, cito entre comillas, un centro de día para maiores. Dende aquelas levamos 15 anos. Xa o prometeu na primeira, tamén prometeu outras cousas como cambiar o pexón e todo aquilo que nos recordamos periódicamente, pero xa o prometeu no 2011, fai 15 anos. Volveu a prometer de maneira tangencial, pero no 2023 volveu a prometer. Os veciños de Vedra e Boqueixón escoitamos do novo compromiso. O centro de día faríase durante esta legislatura. O PP de Vedra prometeu, o PP de Boqueixón prometeu tamén. A min casi me doe máis o tema de Boqueixón que de Vedra.
Eso me parece absolutamente insoportable, porque vostedes todavía manteñen as apariencias e dicen de vez en cuando que se fará e tal, pero de voqueixón, que ni sequera veña o alcalde ás reuniones das mesas de seguimento, me parece unha falta de respeto absoluta, o digo como é. E claro, logo nos enfadamos nesas reunións, pero me parece unha falta de respeto. En 2020, despois de 11 anos de paralisia absoluta, nos poñemos no bloque e veciños de Boqueixón e damos traza a algo que non tiña traza, de acordo? 2020. Presentamos unha moción, resulta que a refrendan unanimemente, en 2023 tiñamos que ter o edificio prácticamente rematado. Podemos seguir facendo un percorrido. Só demostran unha cousa, é dicir, vostedes levan de 2011 15 anos, de acordo? E o único que conseguiron é unha promesa electoral no 2011, un acordo plenario que vostedes mesmos aprobaron, un primeiro paso en 2021, un proxecto pendiente en 2023 e un anuncio en marzo de 26. Mas será hora de que arranquen de unha vez. É dicir, non nos poden seguir contando batallas. Ahora temos unha oportunidade única. Esta oportunidade non sei como a teñen de avanzada. Se non fora que esta línea de subvencións non queren ir a ela, deberían de ir. É dicir, a mí me costa moito traballo decirlle aos veciños que lle poden financiar 500.000 euros, sabendo ademais que a parte proporcional que hai que poñer dentro do Concello se pode repartir entre Vedra e Boqueixón, xa non sería un 50%, sino sería un 25%, e sabendo ademais como son estes proxectos, que moitas veces ese 25% se quedaba no 12%, porque hai baixas que logo se reaproveitan para a parte proporcional municipal. Bueno, sabemos todos como é. É dicir, tendo todo o camiño feito, se non se presentan a esta, e además de forma conxunta, porque é que puntúa máis, e de feito, se non son capaces de explicar que é un proxecto supramunicipal directamente, vanllo tumbar, me parecería un delito despois de tantos anos, 17 anos, esperando por un centro de día, que non vayan a isto. E o que xa non me gusta, decir, o que non ten ningún sentido, e sinto pola secretaria que ten que ler estos tostróns, e que dentro da oposición teñamos que facer o seu traballo. Repito, se esta non é a línea de subvención que nos dixeron que eu entendín que era esta, deberían de ir. Se non é, deberían de ir. Deberían de ir colaborativamente con Boqueixón, que eso foi o que aprobamos no seu momento. Se é outra línea, deixe mal ler antes, pero non ten ningún sentido que nós teñamos que facer o seu traballo. Pido, polo tanto, que se aprobe con todos eses puntos, que non vou a volver a ler, e, sobre todo, que tamén é moi cristiano do Viejo Testamento, é dicir, se Boqueixón non quere, escarnio público e a tirar para adiante. E aí nos vai a ter o bloque detrás, e seguro que o soe. Van a ter al lado, nos dá igual, é dicir, nos dá igual as elecciones, nos dá igual que vostede volva a sair alcalde, o que necesitamos é un centro de día. É xa unha cuestión que nos supera como partido político. O sea, todos temos aquí familiares, eu espero que os que teñen familiares con problemas, que saben do problema, voten coa cabeza e non voten coas siglas do partido. Pero, repito, se esta non é a moción, non tiñan que ter aclarado na comisión, hubiéramos presentado agora unha modificación que non podemos presentar porque ninguén na comisión non lo contou. E se esta non é a subvención, póñase as pilas. Bien. Como a moción é larga, a miña resposta tamén vai ser larga. Vale. Entonces, vou intentar sintetizar o máximo posible. Mire, antes de empezar, a mí o que sí que abriu a moción en antecedentes, no último párrafo antes da exposición de motivos fala: dende o BNG de Vedra non queremos entrar nun debate estel sobre se a reunión da mesa de seguimento foi un intento de engano por parte do alcalde de Vedra e os representantes do Concello de Boqueixón, etc. Un intento de engano de que? Cando se me dixo alí que era imposible porque non o permitía a convocatoria, leo a convocatoria e resulta que non só lín esta convocatoria, lín outras convocatorias pasadas e sempre a supramunicipalidade é un factor do proxecto estratégico. Vamos a ver. Como que non é posible? É posible, viable e factible e puntúa. Xa chegaremos aí. Só sempre ti colocas este párrafo que falas de que o alcalde ten un intento de engano por parte do alcalde de Vedra. Dixen que non quería entrar neste debate.
que non quero entrar neste debate, precisamente. O que digo é non quero este debate. Claro, non quero ese debate, pero sempre faz o mismo. Non quero acusar, pero acuso. Vale, vale. Bueno, claro, non me estás entendendo. Non estás entendendo. Non queres entrar no debate, pero metes, lanzas a pedra. Pero non sei que lanzou a pedra. Eso quero dicir, home. A partir de aí, entramos... A intención era que a min, si era un proxecto de supramunicipalidade como este e como moitos outros, onde a supramunicipalidade se puntúa, non sei se... Déxame falar. Bien, a partir de aí, eu outro día, na Comisión de Seguimento, efectivamente contei a reunión que tuvemos Susana, a concelleira de Servicios Sociais, e eu co presidente da Xunta en relación ao centro de día. Vale? Nesa redundanza, foi onde o presidente veu con moi bons ollos e foi onde trasladamos que entendíamos que era un proxecto estratégico. E foi nesa xuntanza onde, efectivamente, nos falou que saliría que podría ter un encaixe moi bo, que pode ter ou non, pero que podría ter un encaixe moi bo, nunha próxima convocatoria de subvencións previamente de proxectos estratégicos vinculados ao Fondo de Cooperación Local, que efectivamente é esa. De acordo? Pero creo que vostede ou non me escoitou todo o que dixen outro día, ou interpretou no mal, ou non sei. De acordo? Pero, bueno, vou intentar aclararlo hoxe. Porque a min o que sí me quedou claro outro día, en esta moción, é que vostede ten un absoluto, non sei que palabra utilizar, pero unha especie de inquina personal con Boguisón ou que quere saber automáticamente xa se Boguisón di que sí ou que non, e se di que non, pois vamos a por eles, etc. Mire, e eu creo que de logo a Vedra Boguisón non nos vai a enfrentar, nin vai a lograr que nos enfrentemos, nin o vou a permitir. Dito eso, mire, tamén, isto é a modo de matiz, cando a moción empeza, moción do Grupo Municipal do BNG de Vedra para exixir a participación conxunta con Boguisón na convocatoria de subvencións, etc. A ver, a min, digo un matiz, falar entre concellos e exixir, pode falar, pedir, solicitar, pero o de exixir xa implica unha certa animadversión. Pero iso relaciono con un pouco con un párrafo que vostede pon un pouco máis adiante, na último párrafo da primeira folla, onde fala de que na citada mesa de seguimento do Concello de Boquixón negouse a participar na solicitude de subvención. E un pouco máis adiante, xusto antes dos acordos, fala de que ante información dunha posible reticencia do Concello de Boquixón, xa estamos confundindo, negouse unha posible reticencia, é dicir, son conceptos ou frases que indican cousas que non son exactamente o mismo, non? E aparte de algo que eu creo que non é certo. Aquí, en relación ao que dixeron os representantes de Boquixón, que a justificación para non colaborar foi que era técnicamente imposible realizarlo. Eu non entendín eso. Está claro que ti entendiches. Eu, personalmente, non entendí. Despois que me corrijan outras persoas que están neste pleno. Pero, bueno, avanzamos. Mire, eu creo que outro día o Concello de Boquixón, ainda que non viñera o vídeo, eu non precisaba que viñera o vídeo, precisaba que viñera o Concello de Boquixón, viñeron dos concellales. Para min é suficiente. A mesa de contratación tal como está aprobado no pleno exixe dos alcaldes, non do outro. O que tiña que ter feito era levantarme daquela mesa e marcharme porque non se cumplen as condicións. Déxame falar. Eu deixeche falar, déxame falar. Mira. Bueno, pois, como lle digo, eu creo que estes representantes de Boquixón foron bastante claros. Foron bastante claros. Dixeron que unha vez que se consiga a financiación, evidentemente eles é onde teñen que tomarse a determinación si é conxunto ou non é conxunto. Non dixeron que non van a participar. Iso non lle escoitei. Ni non dixeron. Dixeron moi claramente que entendían, por diversas razones, que non falaremos, que nesto temos que solicitarlo nós e que eles, obtido a financiación, aí evidentemente teñen que decidir, non? E fíjese hasta que punto que vostede máis adiante e explorar formas alternativas
para non quedar fora da convocatoria. Non, nós xa partíamos ese mismo día da comisión que íamos a pedir nós. Xa o dixemos claramente. Pois, para empezar, xa por iso non ten sentido a moción nese aspecto, porque xa dixemos que íamos a pedir nós. Por iso eles tampouco van a pedir. Eles podían presentarse a convocatoria para outras cousas. De feito, o ano pasado presentáronse. E eles xa non se van a pedir. Non van a presentarse a esta convocatoria, precisamente porque a idea é que sea conxunta. De acordo? Bien, fala vostede de que se non é así, e vamos a un pouco ao medio da cuestión, fala de que se non é así, dificilmente será demostrable a supramunicipalidade. De novo, eso tampouco é certo. Eso non é certo. Primeiro, porque existen moitas máis probas que poden acreditar perfectamente esa supramunicipalidade, empezando por ser un propio centro de día, ou por a propia existencia da comisión de seguimento, ou por a propia existencia de acordos plenarios, etc. O sea, hai moitas máis probas que a parte de facer un convenio. Pero, se usted leu a convocatoria, pois sí, estamos falando desa convocatoria, se usted falou a convocatoria, se vai a parte realmente importante, que é as puntuacións, fíxese cales son as instalacións, pero con moita diferencia que máis puntúan. Pero con moita diferencia. Sabe cales son? Digo yo, mire, as infraestructuras destinadas a actividades deportivas, con 35 puntos. Eu non conozco ninguna instalación deportiva municipal que sea, que sea de cotitularidade ou que tenga un convenio, etc. Por tanto, entendo, como é lógico, que entende que as instalacións deportivas de por sí xa teñen un carácter supramunicipal igual que un centro de día. Aparte que podamos aportar outras probas. Por tanto, non é certo que poida ter ese carácter supramunicipalidade ou non, porque haxa un convenio firmado ou non con Vocation. De acordo? E fíjese, se queremos garantizar a subvención, non fagamos o centro de día. Pidamos a subvención para o pabellón. Se a garantizamos, vamos a dar 35 puntos. Non é o caso. De acordo? Pero agora vamos aos acordos. Os acordos que vostede plantea. Claro, o primeiro e o segundo decaen polo que estou dicindo. Reclamar o cumprimento do acordo con Vocation, etc. Aprobar a presentación do proxecto fora de consulta. Bueno, xa estou dicindo. Primeiro, que usted fai un histórico aí de cando empezaron, na época do Dom. Vamos a ir un pouco máis reciente, non? Vamos a ir cando foi a época dos acordos plenarios, efectivamente. Pero nos acordos plenarios, eu conozco, de logo, os de Vedra, dudo que concrete tanto o acordo plenario de aprobado en Vocation, porque que se acordan nos plenarios foi, efectivamente, para hacer esa comisión de seguimento, declaracións máis ben xenéricas ou intencións, que despois acabarán sendo acordos concretos, evidentemente. Pero son máis declaracións xenéricas que outra cosa. E entre elas, efectivamente, estaba en o ano 2020 que nun prazo 3 máis 1, o sea, que para 24-25 estuvera en funcionamento o centro de día. Efectivamente, eso se puso aí. Efectivamente. Tamén é certo que, a parte do tema da crise da inflación, etc., houve unha parte moi importante, que foi o cambio de proxecto. Entendeu que o proxecto inicial que se falaba era un proxecto conxunto de centro de día de emerxencia que se iba a case 3 millóns de euros, que era absolutamente inviable, e ese cambio de proxecto para un que fora viable, entendíamos que os profesionales que o primeiro era o centro de día, e tíamos que buscar a maneira de que fora absolutamente viable e sostible. E aí é onde está o actual proxecto de transformar o que é a actual Casa das Artes no centro de día, que nos vamos a un presupuesto en torno a 700.000 euros. Que, efectivamente, eso si é factible e viable. Eso tamén foi unha das cousas que provocaron un certo retraso. Que, por certo, cando vostede fala dos temas dos costes, etc., mire, últimamente isto pasa ao revés, licitan se che presentan porque non cubren os costes, ou non sei que pasa cando estamos licitando nós e todos os concellos, ao final o que pensa que son 700.000 acaban sendo 750.000 euros. E aquí non preguntes a min, temos unha persona que leva uns cuantos anos en TEO e creo que pode acreditar que últimamente as convocatorias en obras, en vez de baixar, non sei que pasa, pero iso, pasa o que está pasando no mundo inteiro e iso provoca que as obras se incrementen. En fin,
Eu creo que a máis bo que son, en todas estas comisións, etc., sempre estuvo na mesma línea. Sempre estuvo na mesma línea. De decir, mira, non decimos que non, pero decidiremos no momento en que se conceda ou tengamos os cartos. Eu creo que eso é o que eles manifestaron outro día tamén. De acordo? E igual que Vedra sempre estuvo na mesma línea. E eu repetín outro día, que nos vamos ir adiante sí ou sí. Que íamos sacar adiante, sí ou sí. De acordo? Entón, en relación ao tema dos acordos que vostede plantexa do primeiro e segundo, aparte, oye, mire, que eu sepa, os concellos hasta o día dos somos soberanos en decidir o que queremos facer ou non. Por tanto, eu estaría máis preocupado que usted me pregunta a mí, oye, usted vai sacar o centro de día? Sí. O 100%. A pesar de todas as dificultades que teñamos. O outro supoño que o lógico sería esta moción, en calquer caso, presentada en Boquixón ou falar ca posición de Boquixón que lle pregunten ali. Entendo eu. En calquer caso, mire, nos, que os concellos veciños sean, neste caso, Boquixón, Concello Veciño de Irmao, a Estrada, ou Teo, que Teo estuvo gobernado por grupos de izquierda de moitos anos. A nosa relación con eles sempre é de cordialidade, de falar, non de mandar requerimentos, exixir, etc., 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 de acordo? E, por último, neste apartado concreto, mira, a presentación conxunta é certo que, e sobre todo ahora mesmo, non é tan sinxela, e aquí hubo algunha experiencia de presentar conxuntamente algunha convocatoria de subvención, e foi un problema a presentación, foi un problema a execución, e foi un problema a justificación. Máxime que estamos falando dun inmueble que xa está feito e que é titular 100% do Concello de Vedra. Por tanto, non é unha cuestión tan sinxela. De acordo? En canto ao acordo terceiro que vostede propón de establecer os términos do convenio con Boquixón, bueno, ello estamos falando. Mire, claro que habrá que establecer os términos con o Concello de Boquixón, no momento que el manifeste xa de forma fehaciente entrar a participar no centro de día. E iso vais a discutir no momento posterior. Un momento posterior que é moi cercano, como dixen outro día, moi cercano. Por dúas cousas que lle diré máis adiante. E máis, esa discusión vai a chegar este mesmo ano, nos vindeiros meses. Por tanto, esa é unha discusión que chegará pronto, que hai que facelo moi ben, que non é tan sinxelo como vostedes plantexan de firmar dos documentos e tenos para diante, de acordo? A parte de ver o estudio de viabilidade, a forma de explotación do mesmo, etc., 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 o que está claro que despois interveñen as secretarías dos concellos e son as que teñen que informar e ver como ou debe ser ese réxime de colaboración, que pode ser moi diverso. E teño claro, e vostede o dixo outro día na comisión, teño claro que, obviamente, ese réxime de colaboración debe ser equitativo nas cargas e debe ser equitativo nos beneficios, obviamente. Pero fíxese hasta que punto que se tiveramos que asumir nosa inversión completa e mañá eles quixeran entrar, iso tamén se pode falar a posterior no convenio. Perfectamente. Oye, mira, canto invertiches? Tanto. A amortización a cantos anos é? Tanto. Mira, canto sale por praza? Tanto. Canto me corresponde a mí, entón, poñer un convenio? Iso se pode calcular perfectamente. O sea, non se preocupen que primeiro estou convencido que o Concello de Boquixón se vai a sumar. Segundo, que nese momento estou convencido que se fará un convenio equitativo para todas as partes e que será beneficioso para todo o mundo. Non me cabe ninguna duda. Pero en calquer caso, e dixen outro día, se non for así, Vedra vai a tirar sí ou sí. En canto ao acordo 4, recomendar os requisitos técnicos para éxito da subvención, eu diríalle, e dígoche con cariño, neste caso parece unha falta de respeto ao personal aquí dentro. E os técnicos aquí leen perfectamente as convocatorias, saben que puntúa, que non puntúa, saben como hai que presentar, teno acreditado durante moito tempo, saben o que teñen que facer e como, e xa adianto, que se mañá nos dan a subvención non é porque o proxecto técnicamente non se adou, ou non se quitaran os máximos puntos que se podían sacar, ou porque houbera firmado un convenio con Boquixón, non. Se non se obtén ou nos dan a subvención nesta convocatoria, seguro que sea por calquer cousa, pero non por iso. Seguro porque, a mellor, oye, os cartos tamén son limitados, se poden presentar 60.000 proxectos que poden ser moito máis
estratégicos máis interesantes ou que non ten moitísima puntuación con o noso. Ainda que houbera un convenio con Voqueixo. Seguro que se non o dan, un convenio con Voqueixo non cambiaría esa edición, estou absolutamente seguro, porque non creo que sea o que vaya a terminar eso. Sai adiante, mire, se fora, repítelle, se fora unha estación deportiva, teríamos moitas máis posibilidades. Pero, creo que o máis interesante do que lle vou dicir é o que lle vou confiar agora. Mire, confiamos que nos van a conceder subvención. E este é o plan A. Pero xa é evidente que temos un plan B. E temos un plan B, de acordo, como un goberno responsable decidido a sacar este tema adiante, e se non sale o plan A, actívase automáticamente o plan B, e vamos sacar o centro de día sí ou sí, solos ou acompañados. Digo, para que estén tranquilos nesa tesitura. Pero xa, o que me parece delirante é o acordo que pretende que aprobamos o acordo quinto. Eso xa me parece delirante. Porque exactamente di que se non responde en 5 días naturais, ni siquiera días naturais, e se mantén a súa negativa, que presentemos en solitario, xa aí sempre íbamos a presentar, non fa falta que non lo diga. Dar cumplida publicidade nos medios de comunicación do desapego e falta de colaboración do Concello de Boqueixón e así difundilo por todos os lados, en as entidades sociales, en o bar dos maiores. A ver. No fondo, que estás buscando con eso? Pregunto en serio, que nos enfrentemos a Boqueixón. Mire, non nos vamos a entrar en polémicas con Boqueixón, repito, un concello veciño e irmão. Sempre temos boas relacións con eles, cos concellos da Redonda. Nos vimos a unir, a colaborar, a respetar as decisións que tomen eles, que eles son os que teñen que decidir cos seus veciños, oye, que facemos aquí, entramos, non entramos, como entramos, poñemos, non poñemos, etc. Son eles os que teñen que tomar, son soberanos, igual que somos soberanos en Medra, no que non corresponde a nós, ou que non nos propoñan, non? E logo debes pensar que a relación de Vedra e Boqueixón empeza e acaba no centro de día. Mira, a colaboración e a unión témola en moitísimas cousas, e transversales, e moi importantes. E non estou falando só de xuventude, os campamentos, ou de cultura, estou falando de servicios sociales, estou falando o deporte, estou falando, por exemplo, un tema como a auga, que a potabilizadora teñen a eles, e a manteñen eles. De acordo? Por tanto, como repito, eles farán, que a súa población, que a súa xente, a valoración, e como creo que xa anunciaron na comisión, e como quedamos, oiga, plan A ou plan B, este ano sí ou sí, isto vai salir adiante. E se sale adiante, sí ou sí, evidentemente, eles terán que firmar, oye, pois vamos con vos nestas condicións ou non vamos con nós. E iso vai a chegar. E que, repito, vai a chegar neste ano. Por eso non ten ningún sentido aprobar esta moción. Dentro do noso grupo, o primeiro que queremos deixar claro é que compartimos plenamente a necesidade de que Vedra conte con un centro de día, que entendemos que neso estamos todos de acordo. É unha demanda social, é real, as nosas persoas maiores necesítano, e para a conciliación familiar e laboral, pois, é necesitada. Coincidimos tamén que se deben aproveitar todas as oportunidades de financiamento posibles e consideramos que a colaboración entre concellos é positiva e beneficiosa. Pero non estamos tan a favor en que defender un novo proxecto do centro de día para Vedra se use para unha confrontación política entre distintas administracións. A pesar de que o noso grupo entende que Boqueixón sí debería posicionarse. Pero eu estive na comisión, tampouco non lle oín decir que non. Non se posicionaron claramente, pero tampouco non dixeron que non iban a seguir adiante. Entón, nos compartimos que debe existir un diálogo institucional con Boqueixón, compartimos que hai que estudiar unha posible presentación a este proxecto e que non se pode perder esta oportunidade de financiamento. Pero que sí non apoiamos é que se fale de desapego, de falta de colaboración, antes de esgotar vías de diálogo. É que se pretenda facer unha campaña política de sinalamento contra outro concello. Ou, incluso, que se pretenda empregar espacios como a Casa dos Maiores para difundir esta confrontación institucional.
O relevante desta moción debería chegar a ser un acordo con Vocación e loitar por acadar o financiamento para poder levar a cabo o centro de día. Por iso, desde o noso grupo, apostamos por traballar con lealdade institucional, buscar acordo con Vocación sen imposicións nin ultimatos, garantir que Verda presente o proxecto dentro do posible, sea conxunto ou individual, pero que Verda siga adiante, porque temos que ter en conta que o importante do centro de día é actuar con prudencia e responsabilidade para poder conseguirlo, pero que Verda loite por ter canto antes un centro de día. Vou facer solamente unha aclaración, Begoña, se non hai convenio, todo é noso. Se non hai convenio, é que non hai... Dicir, non é que non queira colaborar, no momento en que te dicen que non hai convenio, é que non colaboran. É tan fácil como eso. E a máis aló, nada. É dicir, ao final o que temos é Vedra pon o terreno, Vedra pon o edificio, Vedra asume o risco e se endereda, e Vocación se beneficia. Eso está moi ben. E se vostede non entende dunha maneira lóxica, vou explicar dunha maneira económica. 700.000 euros de orzamento. Ten que poñer 350.000. 350.000 non é igual poñer 350.000 que 175.000. Nos e 175.000 Vocación. Quer dizer que non sei que é o que non entendemos. É bastante fácil. E claro que estaría de acordo contigo, Begoña, se isto mo contas fai 5 anos. Pero es que sabes canto tempo levamos con esta... Sabes cantas veces o alcalde dice que non lle interesa, sabes? O sea, non é unha cuestión miña. Quer dizer que, e además, a confrontación é co señor alcalde. Da igual, facer o que queirades, eso, a vosa responsabilidade. Repito, o noso que facemos con esta moción non é un problema de confrontación. É a posta en valor dunha moción que se aprobou fai 5 anos e as mocións plenarias condicionan. Ti non podes aprobar unha moción fai 5 anos, utilizala para facer campaña e cando chega o momento de decirlles, oiga, resulta que temos unha convocatoria na que a supramunicipalidade se puntúa mellor, firmemos un convenio para facernos responsable, polo menos, da parte proporcional. E te dicen, non, corredes vos con eso e logo xa falaremos. Cando voladean, xa miramos a ver se nos interesa. Eso é normal. Eso que nos están propoñendo vostedes e eles. Eso non é normal. E claro que o interese da moción é que se de unha vez, despois de 5 anos, que non son 5 meses, 5 anos, non se comprometen de unha maneira pública, claro que sí, facer escarnio público, repito, é moi cristiano del Antigo Testamento. Non pasa nada. Oiga, habrá que decirlle aos veciños que non queren e non pasa nada. E sí, se habrá que utilizar os medios, porque a intención é que os veciños saiban, oye, de boas maneiras, ese escrito o podo facer eu moi enfadado, ou podes facer ti con moito cariño. Pero fai, non? É dicir, oiga, señores, a partir deste momento vemos que é imposible, non conseguimos en ningún momento apoios. 5 anos despois, non temos planificado convenio. 5 anos despois, non hai un convenio, o prometeu vostede no 2011. Non hai ningún tipo de planificación. É porque lle damos nos a vara, que senón eso nin estaba na senda. Porque levamos 10 anos dando a vara con este tema. Senón, vostedes non o tiñan nin na senda. Igual que o centro de saúde. Se non lle decimos nós que lle pertencen a vostedes, seguía coa teima de que era da Consellería. E a Consellería que era seu. Tivemos que chegarnos para decir, oiga, eso é do Concello. E isto é igual. E sobre esa moción, se se dá conta, é unha moción moi técnica e que está feita en colaboración con unha empresa que se dedica precisamente coa que vostedes tamén colaboran de vez en cuando para pedir subvencións. É dicir, unha moción técnica preparada por xente que sabe moito deso. Por iso recolle todos eses puntos. Eu non quero facer o traballo do funcionario, pero é que o meu traballo é fiscalizar o seu, non facerlo. Pero como vexo que non hai nada que facer, ao final teremos que facer algo. Repito que é unha cuestión suprapolítica, o sea, nos supera todo, é absolutamente transversal. Faga o que queira, faga a moción, nos ten detrás ao bloque, detrás, non decimos ningún, só queremos ver que o fai. Non nos importa facer política con isto, non nos importa gobernar. Nós non necesitamos da acción política para vivir. Temos traballo e vivimos del, dignamente. Non necesito ser alcalde para vivir. Non sei se se dan cuenta do que pasa na oposición. Entonces, faga o seu traballo e a nos ten detrás. Díxeme acabar. Creo non te... Sí, sobra como do outro día que nunca serás alcalde. Outro día non era público. Moi ben. Pois está moi ben. Outro día non era público. Repito, a mí non me importa a cuestión política nin os votos. Repito, e volvo a afirmar o que acabo de decir, non teño ningún problema. Non necesito da acción política para vivir. De acordo? Eu non dicen que ti a necesites, dicen que eu non a necesito, vale? Me dá igual, facede algo 5 anos despois, facede o que queirades. E logo, xa, o do maravillado, é dicir, isto de ter un plan B misterioso.
o que non se dá conta no pleno, pero vostede nos dice que existe un plan B misterioso, pero non se dá conta no pleno, é pouco menos que flipante. Quer dizer que eu recoñezo que levar a moción explicada ao centro dos maiores tamén ten algo de amanecista, pero vir aquí a un pleno e decirnos que temos unha moción misteriosa entre eso e, non sei, unha sociedade patafísica non hai nada, Estamos aí. Entonces, bueno, non sei. Repito, isto non pretendía chegar aquí, pretendía que se poñeran as pilas. Si é esta a convocatoria, repito, a noso que nos dixeron en esa empresa que se dedica a isto, e que vostedes probablemente traballaron alguna vez, sin a supramunicipalidade demostrada, hai un problema. Demostrar a supramunicipalidade sin un convenio é moi complicado. De acordo? Entonces, nós o que queremos é, isto tiña que estar explicado na comisión e probablemente tiñamos que ter convocado para solicitárvolo de outra maneira como fora con un pleno de urxencia, porque ahora estamos a 10 días de entrega. Pero, hombre, facede polo menos o esforzo de solicitarlle a Voqueixón que participe nos gastos dese 50%. É o mínimo, porque es que non podemos nos poñer todo e logo permitir que polo que fora, que es que eu se entendo moito, vendo a súa trayectoria, que eu non confío nada en vostedes, porque vostedes se doblega con un vento que lle soplen dende o partido. E o alcalde de Boqueixón, e queda aquí en acta, e é certo, ten moito poder dentro do seu partido, e vostede non ten moito poder. A vostedes soplan e se torce, como llevo facendo moito tempo, con todo o cariño do mundo. E poñer isto en manos de un xa veremos cando nos dean os cartos, é que me acojona, porque temos o Concello con unha situación económica límite. Está vostede arriesgándose a ter que poñer 350.000 euros de cocó, que, de feito, necesita unha mínima de 400.000 euros. Casi ten que ir vostede sacar un crédito de medio millón de euros para isto. Que non estamos en esas. Pídale a Voqueixón que poña metade deso. É tan fácil como eso. Non é moi complicado. A moción é eso, E o outro é floritura. E si non queren, pero xa xen que non o van facer nunca, porque o partido pode máis que os veciños, que iso foi o que lle dixemos antes. O seu partido podelle máis que os veciños. Primeiro, está claro que ti é do Antigo Testamento, eu son do Novo Testamento, vale? Eu son do Novo Testamento, por tanto, mire, eso dos carnes non vai comigo. Despois, que terá que ver o partido nesta cuestión? Que terá que ver o partido nesta cuestión? Unha cuestión que é mera... Digo, que terá que ver o partido nesta cuestión de se Boqueixón, ao final, participa ou non participa no centro día? Que terá que ver? Terá que ver o que decidan os veciños. Ou ti queres que alguén lle di de arriba a alguén, oye, participa nesto sí, nesto non, etc. É unha decisión que teñen que tomar eles. Non vamos a entrar en cuestións jurídicas, pero vou dicir unha cosa. Vamos a imaginar, de acordo? Porque vostede me trata de inútil, a mellor ten razón, pero eu creo que non. Non, que vostede levaron das eleccións moito tempo. Mire, vostede non cree que eu traballo en todos os escenarios. Traballo en todos os escenarios. E absolutamente en todos. Para que teñamos unhas posibilidades de sacar este tema adiante, sí ou sí. Entonces, desde esa perspectiva, non se preocupe que o alcalde Vedra o primeiro está interesado en que o Concello de Boqueixón participe do centro día. Son o primeiro interesado. Porque, obviamente, non é o mismo que o Concello de Vedra aporte o 50% que aporte o 25%. En resumidas contas. Eso é evidente. Pero tan evidente, vale, que por moito que escribas, por moito que grites, por moito que publiques, etc., mañá se o Concello de Boqueixón non quere poñer un duro, non o vai a poñer. Non, escoítame. Ainda que lle plantee unha demanda judicial. Eso que che quero dicir. Entón, nós, como vos veciños, tentaremos convencer. Sabes o que me tienes que diciros aquí? Sabes o que me tienes que decir? Si realmente unha nega di, mira, Carlos, mira, el pasado está, vamos a sacar isto para adiante, etc. Tienes que dicirme, mira, fala como vídeo. Está claro que isto é unha cuestión, mas se o falamos, isto vamos a presentarnos por moitos motivos, pero xa vamos a decir que é conxunto. E vamos a justificar a supramunicipalidade, de acordo? Iso claro que vamos a facer. E vamos a facer porque xa tínhamos preparado así. Vale?
Pero usted o que tiña que dicir é, mire, como usted ahora ten, como isto vai salir adiante, en plan A, un plan B, según di vostede, como vai a sacar adiante, e como nos ve moi ben que Boixón tamén participe, oi, intente convencelo. Intente convencelo nestes meses, joder, que participe. Que poña, que se hai reticencias de xurídicas, a ver como as podemos salvar. Se hai non sei que, bueno, claro que sí, e claro que o faremos, non somos gilipollas. No, digo eu. No, digo eu. Vale, pero tienes que dicir algo máis. E aí, apuntaré isto un tanto genial, diría. Pero mire, se Boqueixón, na súa soberanía, non quere participar, e para non sobrecargar o Concello, non se preocupe, home, na Diputación, que gobernamos, pois ustedes gobernan na Diputación, e hai 500 millóns de euros no banco, que algúns non estarán comprometidos, non se preocupe que falamos cos nosos diputados para que lle aproben unha nominativa, para complementar o que non de, se Boixón non quere participar. E dígolle máis, ni siquiera lle pido que teña éxito a historia, porque sei que despois a Diputación tamén ten as súas historias, ten os seus mecanismos, ten os seus temas, que ni siquiera lle pido que fagamos a gestión e que sea exitosa. É máis, incluso digo que a fagamos se Boqueixón finalmente non quere participar. Que confío en que Boqueixón, e repito, confío que Boqueixón sí vai querer participar. En réxime, evidentemente, de igualdad. Confío neso. Pero se non, oiga, dígame, usted ten os diputados do BNG tal, mal será, ni siquiera o completo. Mira, cantos días que poña Boqueixón? 175, mira, pois 175 pon a Diputación. Ni siquiera con posibilidad de éxito, Ni siquiera que dicir, oiga, despois non sale adiante, non lle vou botar a culpa nin a usted, nin aos diputados, que, por certo, manteño moi boa relación, tanto co PSOE como BNG, da Diputación, non teño queixa. Tamén poden dicir, Carlos, oye, pediches que fixéramos a ampliación de medio kilómetro da carretera San Miguel, que o vamos facer, joder, non me pidas isto. Oye, e tamén comprenderei, non é? Pero preguntémoslle, axúdenos. Bueno, vou facer dúas aclaraciones. A primeira, o Concello recibe do Estado que lle pertence 3 millóns e pico de euros e o resto prácticamente ven enteiriño da Deputación. Se lle parece pouco financiamento, casi o 30 ou 40% do SOI do bloque a este Concello, non sei, pero podemos pedirlle máis. A mí non me importa, me parece ben. Eu fago unha cousa, porque eu non goberno, claro, entonces necesito que me presente unha moción á oposición que teño ganas de morrer coa risa, fágame alcalde accidental e xestiono eu eso. Porque, claro, a mí me votaron para fiscalizar o seu traballo, non para facerlo. Pero, se quere, presénteme unha moción, non sei se se pode, secretaria, presenta unha moción a oposición, morremos aquí todos coa risa, faime alcalde accidental, votamos e fago a xestión. Porque non vexo outra, de verdad, que non... E o de os puntos maravillosos para as eleccións, de verdad que non os necesito, e menos estes. Creo que... co que financia a Deputación vamos sobrados. Podemos pedirlle máis, ou moito máis, ou moitísimo máis. Pero vamos, o día que cambia a Deputación, se recorda cando a Deputación era do PP e financiaba únicamente as cidades? Se recorda aquela maravilla? Como aquí choraba. Vamos a intentarlo. En algún momento chegará, logo ello recordar. Pero vamos, non se queixe da financiamento e do ben que se leva coa xente do bloque do PSOE da Deputación, levase ben, recibe moitos cartos dela, pero é vostede o que foi deputado e que os coñece en primeira persona, vai ali e pídalle vostede. E se non fagame alcalde, fago eu. Pero non me pida que o faga dentro da oposición, que es que non é o meu posto, que a mí me votaron, eu non son o mellor dos posibles. Vamos a ver, evidentemente, estamos xa nos diálogos irónicos, non? Sí, estamos nos diálogos irónicos. Pero non se preocupe que pero ben me entendiches que todos recibimos un post, todos. E tamén sei que os concellos gobernados por outras ideas políticas da Diputación, aparte do post, reciben outra cosa que chaman nominativas, que son algo máis do post. Estou falando. Vale. No, evidentemente. Non vamos a seguir co diálogo destes sordos. E segundo, non se preocupe, que pido eu. O que decir que vostede, eu sei que o meu partido, como dite, non goberna a Diputación. É o seu partido.
quen goberna a Diputación. Non o meu. Bueno, xa nos entendemos todos. Bueno, pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois recházase con 3 votos a favor do BNG, 2 abstencións do PSG-PSOE e 8 votos en contra do PP. Pasamos... bueno, vou explicar un momento. Sí. Por vez, aquí un quinto punto que é dar conta das resolucións da alcaldía do 1 de abril de 2026 a 21 de maio. A ver, sabes, dábase conta de toda a vida na Xunta de Goberno, pero, bueno, secretaría nova, métodos novos, entonces, dáse conta aquí. Non sei se isto non se vota en nada. Non, Vale. é dar conta para que dos membros da corporación Vale. a fase de control estén. É para que non vos sorprenda. De acordo. No, pero, bueno, tamén xa me explicaron a mí. Dígame, Carlos, hasta ahora, pois ahora, eu dos decretos da lei, conta nos plenos, pois perfecto. Vale, de acordo. Bien. A sexta, contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Nada, pouca cousa. Nada, foi un problema que está solucionado dos streamings. Begoña, preguntabas cantas vacantes quedaron na escola infantil municipal unha vez rematado o prazo de solicitude. Vamos a ver, na aula de 0 a 1 quedaron 5 máis unha. Esta máis unha sempre son as de reserva. E na aula mixta, 7 máis 2. Que pasa? Ahora mismo, por ben hai, creo que 4 ou 5 solicitudes fora de plazas que veñen a posteriori que teñen que valorar ou baremar ahora en julio. Por tanto, van a ter plaza tamén e ainda quedará algunha plaza. Vale. Despois, rogabas, bueno, o tema do Centro de Saúde, que é o tema da moción, xa está. E despois, rogabas o tema do PT en Santa Cruz, que neso estamos, a ver se será conseguido. Vale. E nada máis, non había ninguna outra historia. Vale, e agora, o sétimo punto, rogo se preguntas. Sí, mira, vamos a hacer unha solicitud, un ruego, e é o seguinte, e algo que é sumamente importante. A praza de Antonio, do maestre do Antonio Tornes, a praza de profesor da unitaria de San Miguel, non saiu este ano a concurso e está ocupada por un interino que terminou collendo a alguén que ten praza definitiva e tal. Eso é un perigo para a supervivencia desa unitaria, un perigo absoluto, porque ese é o principio para que termine eliminando a praza e, polo tanto, a unitaria. Entón, o que solicitamos é que se faga, non o levamos como moción, porque non é unha cuestión que se deba politizar, é unha cuestión, volvo a repetir, como outras tantas, que nos interesa a todos. Entón, solicitamos que, por favor, de alguna maneira, lle pidan á Consellería que na próxima convocatoria salga esa praza, para que algún profesor ocupe esa praza de forma definitiva. A unitaria vai a sufrir igual as consecuencias de non ter alumnos e tal, pero polo menos que non seña que se elimine porque está ocupada por un interino e decidan eliminar esa praza. Desde que, por favor, que solicitedes, como que irades, baixo acordo, de forma oficial, como que irades, cando se volva a realizar a convocatoria de plazas, que se solicite, non sei se a través do Consello Escolar ou como fora, que, por favor, e dentro do Conselleiro de Educación, e aí consta tamén ten man, que, por favor, que esa praza que salga, que non xogamos a supervivencia da unitaria de San Miguel. Vale, entonces, que non volva... Porque agora están facendo o esforzo profesores que teñen praza de colleresa para que non acollen interino e tal. Eso non é tampouco pediría a un profesor que faga ese esforzo, non é normal. Entón, por favor, intentade que salga, de acordo? E logo nada, bueno, creo que xa falachedes antes con Maricao, facer unha revisión dos furanchos de Vedra e cando haya conflictos entre os aparcaderos que están e os veciños que viven nas proximidades, delimitar os espacios de aparcamento con líneas amarelas e tal, que non costa ningún traballo. Se sei que o estades facendo, vos escoitei antes falando, pero facedeo de forma de todo o Concello, non solamente en Tomón. É dicir, que revisade e cando haya algún conflito dese tipo. E logo, gustaría saber cando considerades que se convocará as mesas de contratación polo tema do centro de saúde. Se está tan próximo, en algún momento haberá que convocar a mesa de contratación e tal. Cando pensades que podes? Eso, xa che dicen, estamos pendientes. Ahora nos falta un informe
bueno, non me acordo. Vale, informe técnico de supervisión do proxecto que polas cuantías ten que facer a Diputación. Bueno, pois que tan pronto chegue eso, xa se empeza ca licitación. Vale, todo isto. Eles quedan de mandalo en 1 ou 2 semanas, o sea que... Sí. Bueno, oye, pois moitas gracias a todos e espero que non pasades moito calor aquí dentro. Vale. Boas noites a todos. Vamos a por rematado o pleno. Chao, Diana.